Pontevedra. Antes de ir, pensei, que aburrimento. Pero al final, resultó genial. Qué bobe, aprendiches moito. Moitísimo. Os guías son moi amables. Ademais, teñen cadros, esculturas, documentos e materiais prehistóricos, como un ídolo bifronte que se atopou en Amorín. Diz que do século I antes de Cristo. Tamén visitamos a sala de Castelao. Que pasou? Que mentre seguía explicaba. Castelao é o pai do nacionalismo galego, que tivo que emigrar para que non o mataran. Naceu en 1986, en Rianxo. Foi político, escritor, médico, pintor e participou na fundación do museo. Morreu en 1950, en Buenos Aires. Meses antes, o único que podía entrar a velo para levarlle os medicamentos era un rapaz de Figueirón, chamado Mario Rodríguez. Escoitamos un... ¡Shh! ¡Achegademos! Procedía da sala seguinte. Acabo de ir que sodes de Tomiño, e non puido encontrar as ganas de ver. De Tomiño, concretamente de Goián, era o que me pintou deste xeito, Xavier Pousa. Eu, Xavier Pousa, nací no 1931 en Goián. Segundo fillo de Francisco Pousa Martínez e Ernestina Carreira Álvarez. O meu pai morreu sen coñecerme. A miña nai cuidounos a min o meu irmán Pablo o Cúbico, coa axuda do meu avó Serafín Carreira. Iniciei-me na pintura co pintor de Goián Antonio Fernández, logo na Escuela de San Fernando en Madrid, onde coñecín a Xoán Piñeiro. En 1968 casén con Carmela e nace a miña primeira filla, Zara. Fui membro da Real Academia Galega de Belas Artes. Como gran debuxante, cultivei o retrato, as paisaxes, as figuras ou os bodegóns. No Parlamento de Galicia hai varias obras miñas, unha delas un cadro que titulei Mimosas. Sempre sentín a necesidade de defender a identidade galega, moi comprometido cos movimentos culturais e sociais da miña época. Formei parte do grupo que Vicente Risco alcumou Os Artistiños. Gustábame viaxar, pero sempre estive ligado ao Baixo Miño. No meu tempo en Goián coincidimos varias personaxes que marcaremos a vida cultural de Tomiño. Eu, Antonio Fernández Gómez, nací en Goián no 1872. De neno, emigrei a Brasil, onde recibín clases de pintura do alemán Ernesto Paz. Na entrada xa anterior do museo, vichedes dous cadros meus. Cabezas de ovellas e crisantemos. No Museo Provincial de Lugo teño unha sala solo con obras miñas. Falecín en Goián no 1970. Eu, Xoán Piñeiro Nogueira, nací en Guión no 1920. Fui un escultor. Montei unha fundación en Goián, para onde fui a vivir con a miña muller Carmiña e a miña filla Cuqui Piñeiro. Teño obras por todos os museos e prazas deste país. Esta que vedes, tituleina Nae Fillo. Está nesta mesma sala a cadrón do cadro do meu amigo Xavier. Atopei a morte nun accidente de coche en Porriño, no 1980. Eu, Elisano Sor Rodríguez, escritor nacido en Ollón no 1924, tive a sorte de coincidir con todas estas persoas e fixen a biografía de dous deles, a de Antonio Fernández e de Xoán Piñeiro. Emigrei e escribín en varios periódicos. Fixen libros de etnografía e teño moitas fotos de grande valor etnográfico. Tamén libros de contos. Algúns eran contos para a miña filla Alicia. Finei na Habana no 1996. A que esperas? Vámonos! A onde? O Museo de Pontevedra para aprender cousas novas nosas.